Despois da minuciosa lectura dos 8 traballos presentados este ano á terceira edición do Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro, o xurado decidiu declarar deserto o certame. Foi unha decisión para eles complicada, pero que se toma como unha aposta inequívoca pola calidade do propio premio literario. E máis aínda coñecendo o éxito obtido nas dúas primeiras edicións, na que os gañadores foron Patricia Mallo e Neira Cruz, dous escritores recoñecidos. Ninguna das obras presentadas nos parece merecedora de recibir o galardón pola súa baixa calidade. Para nós é moi importante manter o nivel que este premio conseguiu nas dúas anteriores edicións, tanto na primeira que gañou Patricia Mallo, como a segunda edición o ano pasado con Xosé Antón Neira Cruz. Falamos de dous autores de longa trayectoria, moi recoñecidos na literatura infantil e xuvenil, que ademais conseguiron recibir o premio con obras, que non deixaron ninguna clase de dúbida ao respecto da súa calidade. Non foi unha decisión fácil, porque non outorgar un premio, e sobre todo un premio destas características vinculado ao eido da literatura infantil, que en certo nome non só apoia esta literatura, senón que o ámbito da cultura en xeral pois é un tanto magoante. Non obstante, o criterio da calidade debe de ser prioritario neste tipo de certames. Dende o Concello da Pobra, entidade que xunto coa Asociación Cultural Barbantia e Editorial Galaxia organiza este certame, valoraron a decisión, animando aos autores a volver a presentarse na próxima edición. Eu entendo que non se pode publicar un libro se non ten a calidade suficiente, se non se recoñece como tal. A nós, como Concello, falaba antes coa concelleiro, que nos preocupa é que esa xente que se presentou e que non consigo o premio, sabendo que presentou a obra, pois que se desanime. E as palabras vosas espero que lle sirvan para seguir intentando. Intentaremos de cara ao ano que ven pois darlle máis publicidade, se cadra, e reflexionaremos tamén se hai algunha medida que tomar en canto ao premio en si mesmo. O Premio de Literatura Infantil Carlos Mosteiro ten unha dotación económica de 1.500 euros para a obra gañadora, así como a súa publicación na colección Árbore da Editorial Galaxia.